Este domingo arranca a programación cultural da Pobra coa representación da obra de Bernarda a 7 da tarde no Cine Elma. Durante os domingos de novembro continuará o ciclo dirixido ao público adulto con dúas donas que bailan e 5 mulleres que comen tortilla. En decembro tocará a quenda aos máis pequenos con Nadal Cultural, que inclúe espectáculos, teatrais e musicais dirixidos a un público familiar. Estamos a englobar un pouco música, teatro, títeres, para darlle un abanico máis amplo para os nosos rapaces. Pero, bueno, son obras que para toda a familia. Entonces empezamos o 22 de diciembre con Baobá Teatro, con Puño Puñete. Despois, o 23 de decembro, tendremos Fantoche Bac, con os golfiños e o xigante. Xa nos iremos á semana seguinte, que é a do 28 de decembro, e temos un concerto acústico con Lidia Botana, que ven acompañada de Sergio Landrove, e chamase a Feira das Linguas. E xa para rematar a programación dos nenos, temos a Compañía Expresión o 29 de decembro con os Limpa Limpa. En xaneiro tomarán o relevo os monologuistas coas actuacións de Osvaldo Digón, a Patacón e Abelino González. Aínda que as actuacións son de balde, será preciso reservar entrada previamente na Casa da Cultura para cumprir coas limitacións de aforo restringido a 60 persoas. Todos estes eventos culturais que temos, como xa se di en todas as rondas de prensa, todos van levar un protocolo de medidas de seguridade pola COVID-19. O protocolo vai cambiando e nos vamos adaptando. Antes tiñamos un pouco máis de aforo. Ahora, pois, se reduce o aforo a 60 persoas e todas se levarán a cabo no Teatro Elma. O preparamos esta semana, démoslle unha volta para implantar ese aforo de 60 persoas. Vai a ir cada persoa sentada de forma individual, coa separación de 1,5 de cabeza a cabeza, como nos piden. E, bueno, en principio, pues, co xel, mantendo as distancias, con todo o que se nos pide. Ademais do teatro, o Concello desenvolverá outras actividades culturais durante a tempada de outono e inverno, como o Concerto de Amoenus, un grupo local que actuará este sábado no Cine Elma ás 8 da tarde.